Por vez primeira, dende o mes de xuño, os casos activos. É o primeiro descenso diario que se produce no que vai de quinta onda desta pandemia. Un descenso que podería confirmar esa tendencia a estabilización na expansión do virus. Aínda así, ollo, porque os contaxios séguense mantendo por riba do milleiro e xa van 15 días consecutivos superando esta cifra. E o peor, as cifras que nos deixa a presión hospitalaria. Máis de 300 persoas continúan ingresadas nos hospitais, cun aumento importante dos doentes nas unidades de críticos. O conselleiro de Sanidade, nunha entrevista esta mañá na Radio Galega, aseguraba que esta quinta vaga está xa en fase de estancamento en Galicia. Estáncase ese crecemento, non é que deixe de crecer, sino que a subida deixa de ser tan pronunciada, tan pendiente. En todo caso, hai que ser sempre moi prudentes porque iso tamén pode cambiar, non? Ola, como están? Boas tardes. Malia o estancamento dos casos por primeira vez en máis dun mes, este sábado Galicia, din os expertos, aínda non chegou ao pico desta quinta vaga. De aí a importancia das restriccións que esta noite, ás 12, entraban en vigor e deixaban máis da metade dos galegos en nivel máximo ou alto de restriccións. En total son 60 municipios nos niveis máis elevados. 12 están en nivel máximo. Non hai peche perimetral, pero sí medidas especiais en canto a hostalería e ocio nocturno. Para consumir no interior dos establecementos é indispensable unha PCR, o certificado de vacinación ou acreditar que xa superamos o virus. A mesma situación vívese dende esta medianoite nas 7 cidades. Santiago, A Coruña, Ferrol e Lugo únense a Ourense, Pontevedra e Vigo e entran no nivel alto de restriccións. Afecta tamén este nivel a hostalería, con ocupación o 50%, tanto en exterior como en interior, e requisito de PCR negativa, certificado de inmunización ou de ter superado o virus, se queremos consumir dentro dos establecementos. Precisamente disto é do que se queixan clientes e hostaleiros, aínda que tamén hai quen considera que é o único xeito de vencer o virus. Realmente no somos quien para pedir esa documentación. Hay clientes que a lo mejor no la van a querer dar. Ahora o único que temos é todos os días PCRs para a xente. Non entra nadie en cociña nem en servicios se non fai unha PCR. Yo creo que en parte son necesarias, que al final estamos en una quinta ola y ha sido culpa al final del comportamiento, de nuestro propio comportamiento. Me parece moi correcto, é sentidiño, Eso é o que tes que facer. Obter ese salvoconducto necesario para acceder a hostalería nas zonas de maior incidencia é dende hoxe máis doado. Xa están operativos dende hoxe os puntos de cribado para facer os test de antíxenos en 14 localidades. En tan só 15 minutos obteñen o resultado e, en caso de ser negativo, poden levar o certificado COVID que así o acredita. A xente nova que aínda non foi vacinada é a que máis demanda este servizo. Sempre é importante, ademais de para entrar nos bares e nos restaurantes que está moi ben, sino para estar tranquilos e todo saber que podes entrar nun restaurante porque estás seguro de que non vas a contagiar a nadie. Non podemos ir a cenar a ningún bar, entonces necesitamos hacer el test de antígenos. Prefiro quedarme máis tranquilo tamén polo meu entorno. Nas estradas, 3 persoas morreron dende o inicio da operación Saída de Agosto. 2 delas foron atropeladas en Vilariño de Conso e en Mugardos. Neste último morreu unha moza de 19 anos ao carón da súa casa onde regresaba de madrugada. A terceira vítima é un motorista que bateu contra unha furgoneta en Carral. Tráxico inicio para unha operación especial que ten previsto 4,7 millóns de desplazamentos ata mañá ás 12 da noite. Como novidade, Tráfico pon en marcha dende o día 2 ata o 8 de agosto unha campaña de controis de alcohol e drogas entre os condutores. 12 helicópteros e 39 drons vixarán as estradas dende o aire. É unha operación policial de ámbito internacional contra a fraude alimentaria deixa en España un balance de 120 detidos ou investigados en 16 actuacións diferentes. Unha delas desenvolveuse en Pontevedra. Nela, a Garda Civil, en colaboración coa Garda Nacional Republicana de Portugal, desartellou a maior rede dedicada ao comercio de bivalvos non aptos pro consumo humano. En canto ao tempo, o mes de xullo remata con situación intermedia entre altas e baixas presións, polo que o ceo estará repartido entre as nubes e os claros, sen desbotar que ao norte se rexistre algunha chuvisca ocasional. As temperaturas máximas descenden un chisquiño, o vento soprará do noroeste sendo máis intenso en áreas das Rías Baixas.